Catoira acudía ás urnas este domingo coa incerteza do que podería acontecer tras 4 anos de inestabilidade política. O resultado final deparou un claro gañador, Xoán Castaño e o BNG. A formación nacionalista conseguiu a maioría absoluta na vila ascendendo dos 3 aos 6 concelleiros. Como podo sentir, é moi agradecido ao povo de Catoira por ternos elexido, ás miñas compañeiras e compañeros da lista, simpatizantes, militantes, un enorme orgullo pois acadar este resultado. A participación na vila ascendeu nun 3% cun total de 2.800 votantes. O BNG conseguiu case a metade. A verdade é que as sensacións sempre foron moi boas, pero tampouco quixemos trasladar expectativas máis alá do que nos estimábamos posible. Esta era unha posibilidade, traballamos moito para conseguilo. A vila estivo marcada nos últimos 4 anos polo enfrontamento entre as 3 formacións da corporación. De feito, Xoán Castaño foi alcalde no 2019 co apoio do PP, pero un ano despois os populares se aliaron co PSOE. O apoio en masa da veciñanza é unha sentenza por todo o sucedido no último mandato. Bueno, a lectura é que nos imos mirar para adiante, cada un ten que facer a súa reflexión, os outros partidos farán a que queiran, pero o BNG mira para adiante, non mira para atrás, se mira para o futuro e o que queremos é traballar e poñernos xa a traballar para mellorar a vida de xente, que eso foi o noso lema. O nacionalista pide confianza e paciencia á veciñanza para poder desenvolver o seu proxecto político. Asegura que vai gobernar escoitando a veciñanza e ponse como principal obxectivo loitar para paralizar a instalación dunha empresa de pirotecnia en Dimo. Citar unha entrevista ca súa delegada para aclarar e para poñer en riba da mesa todos os medios dos que dispoño o Concello para parar esa tropelía. Ese é o meu compromiso coas veciñas de Coaxe, coas veciños e veciñas de Dimo. Queremos vivir tranquilos e non queremos lume nin pirotecnia no mo. Outro dos principais obxectivos de Xoán Castaño é conseguir un centro de día para a vila e mellorar os servizos nas parroquias. Teremos que facer as xestións necesarias para que as persoas maiores teñan un lugar onde desenvolver actividade física, relacionarse entre elas, etc., etc., porque o merecen. E despois tamén temos outra coas parroquias e coas aldeas. E para poñer en valor as parroquias e as aldeas, pois temos que dotalas dos servizos que necesitan. Xoán Castaño asume o reto con ilusión e comprométese a responder con traballo a confianza da veciñanza.